Suave, outro. Moi ben, aí. Pequenos movementos para comezar a sesión. Arriba e abaixo, suave, como sempre. Xa sabemos esta rutina que facemos sempre ao comezar cada sesión para gañar un poquiño de mobilidade. Imos ahora cos brazos, dibuixando círculos cada vez máis amplios. E bueno, non todo é o que facemos aquí, non? Tamén hai que saber o que facemos cando salimos de aquí. E cando salimos de aquí teño a curiosidade de saber o que comen estes rapaces para ter este tipazo. Olé. Que é o que facedes despois de facer exercicio? Que é o que soledes comer? Bocadillo de nocilla con chourizo. Más na cintura. Esa mezcla nunca probei nin teño Nunca pensado. probaste? Pois está No, boa, eh? Non teño Nin eu. pensado. No. Está boa. Moi fit non. Non, non é, pero, Bueno, pero está boa. Pero está boa, De verdad que No, de verdad, eh? Eso é bocadillo universal. No, de verdad que está boa, non que o Sí que sí. comes. Pero de verdad que o tomas ao saír de facer os Home, claro, entrenos? non ves Depende do día. Non ves como estou. Eu pensei que me ibas dicir Sí. algo para dar exemplo aquí, estilo froita ou algo así, pero A froitiña sempre. Eu sí, eu plátano, para min é pernas. fundamental cando fas exercicio. Despois, pois sí que pois algunha tomar, sobre todo algunha bebida isotónica si perdín moito ou suei moito, senón auga. Cambiamos. Ti, Noemi? Pois eu intento comer. Non digas unha pota de callos porque Intento comer. Intento comer algo que este ben, non? Nutricionalmente guai, non? Porque ahora como tamén A me ver, encargo non vos estou pedindo que quededes No. ben diante das cámaras. No. Solo que me Di a digan, verdad. solo que me digades o que de verdad comedes ao salir de Mira, en realidade, despois do entrenamento, Hacia a veces dentro. que almorzo, pois unha tostadiña co seu aguacate, as súas sementes de sésamo e o Cambiamos de seu pé. oviño á prancha, e eso está nutricionalmente top. Hacia dentro. E ti, Estrella? A min gústame todo o que comen eles, pero comer como chocolate e bebo auga fría. Así me gusta. A máis sincera de todas. É que é verdade. Moi ben, unha vez que xa sabemos o que comemos despois de cada sesión, ahora o que imos a facer é, imos a comezar co quecemento, pero antes, digo, imos a necesitar unha esteira, un haltere de man e unha banqueta, vale? Así que preparade todo que imos a comezar. E o que dixen, pois unha tosta de aguacate con sementes de sésamo e un oviño á prancha, un pouquiño de aguacate con xamón serrano e un té matcha, que ahora estou eu moi moderna. Permitirme un bocadillo de chourizo con nocilla, que eso se nunca o probástedes, tédelo que facer, porque sabe, bueno, riquísimo. Nocilla, e non Nutella. Ben, unha vez que xa collemos todo, imos a empezar co quecemento. Tres exercicios, 30 segundiños cada un. Imos a empezar ca marcha. Pouquiño a pouco, aumentando o ritmo e o rango de movimento. Eso é. Porque hoxe imos a ter unha sesión na que imos a traballar todo o Vamos polo corpiño, aire, vale? eh. O do bocadillo de nocilla con chourizo, eso non é moi de cativos, de cando éramos cativos. Porque ele, Efectivamente, sí. porque ele é moi novo. Eu non o comía. Eu nunca comín, a verdad. Miña prima era experta en facer mezclas Moi raras. ben. Pódese comer Agora, hasta os 30. Imos a facer o agachamento en isométrico, pés separados á anchura das cadeiras. Levamos o cuño pa atrás e imos a manter aí. Aguantamos aquí 30 segundiños. Cu atrás. Extendemos brazos para gañar equilibrio, xeonllos que non sobrepasen a punta dos pés e mantemos a espalda recta. Fixámonos nun punto en concreto e aguantamos aí 30 segundos, apretamos glúteos e mantemos uns segundiños, eso é, imos notando como vai entrando en calor ese tren inferior, vai elevando a temperatura. 3, O tren non 2, aguanta. 1, vale. Moi ben, xa vamos aí activando o corpiño. Ahora separamos os pés máis da anchura das cadeiras, abrimos brazos e doblando dende a cintura e bon ca man o pé contrario, collendo aire arriba e imos cara a un lado e a outro. Que nos costa moito así, flexionamos un pouquiño os xeonllos e baixamos. Vou abrir un melón. Abre. O plátano en bocata ou non? Eu non. Non. En bocata. Eu sempre Xamais. Eu, En bocadillo, por suposto, manxar de dioses. Ta miña nai e miña tía dicindo que tes toda a razón, pero eu non. Porque non o comiches. Última a cada lado. Sí que comín, pero non me gusta. Pois terás o paladar fino. Moi ben, a froita pa comer tal cual, A que deixadevos sí? de contos. Porque tú lo digas. Non tomo plátano, así que plátano fora. Pan solo, prefiero pan solo que a comer plátano. O que non sabe disfrutar de un bocadillo de plátano é que non sabe comer. O exercicio que se chama snatch, vale? Xa o fixemos máis veces, consiste en levar o halter de cara ao chan, levando o cu hacia atrás, flexionando os xeonllos e subo, elevo por enriba da cabeza, vale? E ao baixar, cambio de man e fago o mesmo, de acordo? Imos a facelo 10 veces con cada brazo. Comezamos co brazo dereito, collemos aire ao baixar e soltamos ao subir e cambiamos. Imos, vai unha vez. Eso é, acercamos o halter ao chan, levando o cu hacia atrás e soltamos arriba. Traballo moi completo, traballamos todo o corpo con este exercicio. Importante levar a espalda recta en todo o recorrido, todo o percorrido facemos ben o exercicio. Van 5. Eso é. Como imos? Moi ben. Ben, ben. Así me gusta. Van 7. Van 8. Van 9. E veña, unha última con cada brazo. E moi ben. Bueno, que estamos collendo un ritmo que nin que estiveramos facendo na mili, eh? Pois penso que con 5 kilos me manexo bastante ben. A banqueta, o que imos a facer é utilizala como se fose un step, unha altura. O que imos a facer, chicos, é subo o pé dereito e xeonllo esquerdo arriba e baixo co esquerdo e intercambio, vale? Imos a facer este movimento 10 veces con cada perna. Entón, vamos a empezar apoiando o pé esquerdo e levantando o xeonllo dereito. Collemos aire e imos alá. Eso. E cambiamos. Eso. Elevo ben ese xeonllo cara arriba. Eso. Van tres. Van catro. Esa coordinación, moi ben. Van seis. Sonamos bonito. Sí. Sete. Oito. Nove. E última. Vale, moi ben. Relaxamos uns segundiños. Gústame, ademais gústame escoitar como imos todos ao tempo. Lémbrame que parece que estamos a bailar. Sí, unha pasada, eh? Parece a canción esta de... É que siga a letra. Seguro que está o veciño de abaixo da vosa casa super contento, así que non pasa nada. Imos a dar o gustazo de velo outra vez. Comezamos apoiando pé esquerdo e subimos xeonllo dereito arriba, vale? Preparamos e imos alá, va. Eso é. Bueno, que outro tema do que podemos falar mañán é dos veciños. Á hora de facer deporte, eu creo que Anxo tocaba algún instrumento aparte da gaita, non? Que, Anxo? Sí, a flauta travesera. A flauta travesera. No, os veciños non che din nada? No, despaciño, toco algo a guitarra, pero pouca cousa. Vanse a asfixiar a xente da casa da risa, eh? Veña, imos ir ca última. Moi ben. E di, eu creo que colleu xa confianza e xa me está, bueno, vacilando a tope, pero vanlle vir de volta segurísimo. Entre o Anxo e o Edi, bueno, pásano bomba e nosotros seguímoslles o conto. Unha vez que terminamos o outro exercicio, aproveitamos xa a altura e o que imos a facer é a posición da táboa imos a colocar as puntas dos pés encima da táboa e mantemos aí, vale? Vemos como Estrella, por exemplo, está a colocar os xeonllos, que lle costa menos, e así é menos intenso, de acordo? Entón, imos a aguantar aquí 30 segundiños, o corpo completamente recto, collemos aire. Exhalamos, mantendo esa posición, vixiamos aí un poquiño máis para arriba, aí, Noemi, perfecto. Vixiamos que a pelve non vai cara abaixo, que senón dañamos zona lumbar, nin que o cu cara arriba, vale? Aguanto aquí uns segundiños. Eso é, moi ben, apreto ben. 30 segundiños de exercicio. Que nos costa moito así, facémolo no chan, vale? E se non, pois levamos a banqueta cara aos xeonllos ou incluso cerca do ombigo. Un, vale, xeonllos ao chan, deixamos xa a banqueta nun ladiño, imos a levar o cu hacia atrás, imos a relaxar aí 10 segundos. Aguanto aí, relaxo. Meternos entre nós, botarnos unhas risas e que a xente se ría con nós tamén. Facemos un pouco parvo, sí, pero tamén entrenamos. O seguinte exercicio, imos a traballar en posición de pirámide. O que vamos a facer é o seguinte, mirade. Imos a comezar en posición de cuadrupedia. Para facer a pirámide, imos a levar as mans un pouquiño máis adiante da zona dos ombreiros, vale? Debaixo dos ombreiros, non, un pelín máis adiante, abrindo ben os dedos. Os xeonllos están separados á anchura das cadeiras. O que vou a facer é, empuxo, levo o cuño pa arriba, os talóns intento acercalos ao chan todo o que poda, que non chego, non pasa nada, vale? E o que imos a facer nesta ocasión é, ca man dereita, dirixo hacia o pé esquerdo, e cambiando, vale? Bon, a un lado, epa, e a outro, de acordo? Imos intentar facer durante 30 segundiños man a pé contrario, sí? Vamos alá. Colocámonos en posición de pirámide, collemos aire co bon ca man dereita, ao pé esquerdo. En intercambio, un e outro, intentando que os talóns sempre estén cerca do chan. Levo o ombigo cara dentro. Que che pasou, Anxiño? Que... Bueno, non che importa. Xa non sei que che iba a Últimos segundos. Confesa. Última a cada lado. Moi ben, xeonllos ao chan. Na pirámide estábaseme levantando a camiseta entonces parei aí un momento pa metela por dentro e preguntoume Silvia e eu xa non sabía que contestarlle e díxenlle, xa non sei nin que lle dixen. Vin a Anxiño aí frouxear e como ás veces métese comigo, dixen, esta é a miña. E o que imos a facer é o seguinte. Vou estirar os brazos, vou estirar as pernas e imos a facer o nadador, pero en boca abaixo, de acordo? Antes facíamolo en cuadrupedia, isto é alternar brazo dereito con perna esquerda, brazo esquerdo con perna dereita. Collemos aire e facemos 10 repeticións con cada brazo. Inhalo, exhalo. Miro para a colchoneta. A zona cervical relaxada. Apreto o glúteo cada vez que elevo pa non dañar a zona lumbar. Despegamos o peito tamén, se podemos. Eso é. Manteño brazos estirados e pernas tamén. Van 7. 8. 9, sempre activando o glúteo. E 10. Moi ben. Abrazada nadando, ben. Podía ser nunha pisciniña, hai o que propoñer aquí ao equipo directivo, pero ben. Para ter un pouco máis de conciencia da respiración, cando exhalamos, sobre todo, temos que intentar que o ombigo non toque para nada a esteira, de acordo? Entón, inhalo e exhalo, separando o embigo do chan, de acordo? Inhalo, sin levantar o cu, solo metendo a barriga para dentro. Ben, unha vez que fagamos este descanso activo, isto pa que fagades na casa e aquí tamén. Imos a repetir o mesmo exercicio para que cada vez que levemos os brazos e as pernas, fagades esta respiración, de acordo? Entón, collemos aire e soltamos. E levo brazo, e levo perna, e levamos embigo cara dentro. O que vos dixen antes, vale? O embigo, separámolo ben do chan, pa que teñamos conciencia de facer ben a respiración. Van 6. Activando en todo momento os glúteos. 8. Parece Vamos máis coa última. que estamos pedindo socorro máis que nadando, eh? Moi ben, e volvemos a descansar. Ten a súa complicación. Vouche dicir unha cousa, como non respires ben, despois dóiche un chisco a barriga. Non vou dicir a quen lle pasou, pero pasa, porque respiras mal, o aire móvese por todos os lados, e despois dóeche a barriga. Ben, ahora, o que imos a facer? Parecido, vale? Imos xuntar os pés, os brazos cara adiante, e o que imos a facer é como se estuvésemos nadando, imos a pegar unha brazada cara atrás, vale? Cando levo os brazos cara atrás, despego o peito, apreto glúteos e separo o que vén sendo o peito da estrilla, vale? Facemos unha pequena separación aí, apretamos os glúteos para non dañar a zona lumbar. Entón, imos a facer isto 10 veces. Nas próximas clases farémolo levantando tamén as pernas, pero nesta imos a facer solo ca zona, vale, con o tren superior. Ben, estiramos, collemos aire e solto, eso é, mantendo os pés pegados no chan, activando glúteos, e aí nadamos. Pegamos brazadas, eso é. Importante, glúteos activos, eh? Embigo cara adentro, van 8, van 9, moi ben, e 10 últimas. Eu xa me estaba imaginando alí no trópico, ou na charca da Lligada. Relaxo atrás, zona lumbar. Moi bo traballo. Que tal a clase, chicos? Ben. Ben. E chicas. Ben, ben. <laughs> Ben, levamos ahora xeonllos cara adiante. Abrimos peito, espalda recta. Estiramiento de glúteo. Quedoume ganas de abrir un melón máis. Ui, vámolo deixar pa mañán o melón ese, parece a min. Ese fácil, que é da fruta. A pizza con piña ou sen piña? Con piña. Sen. Sen. <laughs> Cambiamos. Aburridos. Eso, eu esas Era o mesmo esas melón. mesturas non vai Pois comigo, o a doce e o salgado é un Só me placer gusta o doce culinario. e salgado si é xamón serrano con melón. E aínda así, a ver, non, se teño na casa melón e xamón serrano, primeiro como un bocadillo de xamón serrano, despois como o melón. <laughs> De postre. Ben, despaciño, imos a colocar de pé. Vamos alá. Ben, collemos aire arriba. Soltamos dende o centro. Deixamos caer o peso do corpo. Man encima da outra, imos cara a un lado, aguantamos aí.